Pasear polo adarbe da muralla ou relaxarse na costa lucense. Esas son algunhas das actividades que farán os turistas de Lugo, pero onde se aloxarán? Cada vez máis visitantes optan polos pisos turísticos, unha alternativa que na provincia xa supón un 14% das prazas. Continuar no, no desenvolvemento dun de turismo de, de calidade. No? Eh, por un lado, entendo que non podemos poñerle cancelas a, a ese desenvolvemento cada vez máis flexible, pero sí que eh, pues nos obliga a, a regular todo, todo este tipo de, de actividades. Para evitar conflitos legais, a Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia organiza este sábado 23 en Lugo e o domingo 24 en Viveiro unhas xornadas formativas abertas. Nos o que intentamos é que os propietarios estén o mellor formaos posibles e que estén sempre o día no que hai no seu concello. É moi importante que cando unha persoa ven a túa vivenda, aparte de que lle enseñes o limpia ou bonita que ten, pois que tamén intentes vender o que ti tes no teu pobo que eles poidan ver. Ainda que esta iniciativa se levou a cabo o ano pasado, pois hai moita xente que está bastante confusa con este tema. A Deputación de Lugo apoia unha vez máis o turismo e promove esta cita que axudará aos propietarios dos máis de 700 inmobles da provincia. É moi importante para a Deputación de Lugo que ese conxunto de conhecemento saia de tamén dos profesionales do, do turismo, senón que eh, as familias, senón que os propietarios deste tipo de instalacións pois, señan capaces de facelo seu e, evidentemente, se nosotros con esa autoestima somos capaces de transmitilo, moito teremos ganado. Este tipo de xornadas son moi importantes para permitir que, que, que ese turismo se poida desenvolver cada vez ven máis máis xente de, de Europa, sobre todo, que, que lle gusta moito este tipo de, de, de turismo no que se introduce nas, nas, nas cidades, se introduce na, na vida de dos, da, da, das, das vilas e, e lugares que vai a coñecer. As xornadas contarán con representantes de empresas do sector e con guías titulados das dúas cidades que darán pautas aos asistentes. Os propietarios das vivendas, pois, a final, somos eh os maiores vendedores dos nosos destinos e os maiores vendedores da nosa cidade. Unha oportunidade para que o turismo en Lugo siga crecendo.